Con esta asignatura, o Concello de Boiro e Cáritas Parroquial porán en marcha dúas novas liñas de colaboración. A máis inmediata será a colocación de contedores de recollida de roupa no municipio, que xestionará a empresa Roupa. Sinalar que este proxecto traballa en tres eidos fundamentales. No eido económico, apostamos pola xustiza; no eido social, queremos que traballadores que están ahora mesmo con un contrato de inserción se incorporen ao mercado ordinario nas condiciones máis dignas posibles; e no eido medioambiental, apostamos fortemente pola recuperación do textil. Boiro era o único concello do Barbanza que non dispoñía aínda deste servizo, que ademais de dar saída aos residuos textiles, favorece a inserción laboral de persoas en risco de exclusión social. Temos colectores en Ribeira, na Puebla e en Rianxo. Quedábanos Boiro, quedaba aquí unha illa, quedaba algo aí aillado, e falaba a veces con don Rogelio, con Lupe, que facemos para entrar en Boiro? Hoxe estamos aquí, polo tanto, alcalde, moitísimas gracias, porque, ademais, parteu do Concello, isto teño que reconocelo, a oferta de que instalásemos aquí colectores. O outro dos convenios terá como resultado a cesión dun novo local para Cáritas de Boiro. Nos próximos días iniciaránse os traballos de acondicionamento no antigo cuartel vello para dotar a entidade dunhas instalacións máis cómodas e funcionais. En vindeiros meses procederemos a arranxalo e adecuado pouquiño a pouco para que se adeque o traballo que ten que facer Cáritas, porque non está en moi bo estado, pero sí pouco a pouco iremos arreglando e poñendo e adecuando. Hasta ahora, onde estábamos aparte, tiñamos que ter todo mezclado, tanto a roupa como a entrega de alimentación, como... Entón, podemos pasar a poder ter subdividido tanto a atención aos usuarios como o tema da roupa, como o tema da alimentación. Neste local seguirán co seu labor non só de asistencia, senón sobre todo de formación, co fin de proporcionar os medios para que as persoas poidan saír da pobreza.